8 adegas participaron finalmente no gran escaparate dos viños de Pantón. A 24ª edición da Mostra dos Viños da Ribeira Sacra celebrouse no Castro de Ferreira durante 2 xornadas festivas nas que o principal era probar os viños, falar deles e tamén exaltalos a través dunha programación festiva. Na tarde do sábado, irregular en canto ás temperaturas e as chuvias, os adegueiros, moitos deles pequenas iniciativas de colleiteiros que teñen esta como actividade secundaria, xa se amosaban moi satisfeitos co transcorrer desta cita. A pesar do mal tempo, pois hai boa acollida de xente e agora cada música pois está animándose cada vez máis. Cales son os viños que demanda máis a xente? O tinto, o branco? Aquí, no noso caso, pois o branco, non? Porque non todas as adegas presentes pois ten viño branco. Entón, o vino branco pois é o máis demandado. Tamén o tinto, claro, que é o viño da Ribeira Sacra por antonomasia. Como foi este ano a colleita aquí na zona de Pantón? Ou no voso caso, como cualificades os viños este ano? Pois bon, os viños, a colleita do ano pasado fíxose esperar por a sequía tan grande que houbo no Brao moi ben, o sea, os viños con moito corpo, viños ben estruturados, moi boa. Este ano está indo bastante ben, e iso co tempo non nos acompaña moito, pero bueno, de momento de maravilla. É o que comentábamos con todo o mundo, que pese ao tempo, hai máis xente. Si, este ano hai máis xente que estes anos atrás, aunque temos o factor do tempo que non nos axuda moito, pero no obstante hai moita xente. Todos destacan que o certame é para promocionar os viños e non tanto para facer negocios importantes in situ. Son moitos anos de trayectoria e moitos deles dentro da denominación de orixe elaborando cun froito que neste municipio nace nas ribeiras do Sil, do Miño e tamén do Cabe. Cada unha das adegas ten a súa historia, pero case todas, con algunhas excepcións, beben dunha certa tradición familiar ou veciñal no cultivo da vide. Nos levamos moi poucos anos, nós a verdade que facemos o viño por hobby. Non o facemos en plan comercial ni nada, nós temos isto como un hobby. Facemos moi pouco viño e, bueno, nos levamos exactamente agora 7 anos solamente. Pero tedes tradición familiar de viñedo? Non temos, non. Isto foi un hobby que accedín eu hai uns 10 anos e, bueno, facía en plan particular e agora decidín facer un pouco viño embotellado para participar en estas cousas, darme a conocer e todo isto. Pero, vamos, non hai tradición familiar, non. Conocemos a moita xente, dámonos a conocer, e, bueno, é un día especial. Contanos un poquinho que viños traedes vos á feira. Bueno, nós traemos un viño solo, traemos viño Nogueiras, que é un Mencía 100%, aquí de Pantón, e non traemos outra variedade. Nós solamente facemos Mencía de ano e Mencía 100%, non mezclamos nada máis que Mencía 100% aquí de Pantón. As ribeiras, onde as tedes? De onde sae este viño? O noso é Ribeira de Miño. Sobre a Ribeira do Miño está concretamente na parroquia de Atán. O viño é de aí 100%. Que características lle dá esta zona ao viño? Home, características, aquí temos, eu no meu caso só fago unha ribeira, pero hai viños aquí que teñen ribeira de Cabe, ribeira de Miño, dan pizarra, dan pedra, bueno, dan unhas características importantes. O noso é un viño frutado, un viño sencillo de beber, con un grado alcohólico de 13 grados, pero bueno, un viño fácil de beber, como é Mencía 100%, moi agradable. Medra marca Ribeira Sacra no mercado exterior e iso non é un rumor, senón un dato que corrobora tamén o sector en Pantón. É unha presentación dañada como presentaríamos noutra parte do mundo, aquí con amigos, veciños, que comentábamos antes, unha exposición nosa, das nosas bodegas de Pantón, hacia a xente de fora e incluso hacia a xente da propia Ferreira tamén. Como foi a colleita este ano? Porque, bueno, ahora supoño que está en un bon momento xa para empezar a probar os viños da pasada colleita. Sí, de feito, bueno, creo que casi todos levamos un mes máis ou menos cañada no mercado e, bueno, é un momento óptimo para empezar a probar e a catar estes novos viños.